A todo chegaremos, Profesor Tobío, moi boa tarde. Boa tarde, Vamos que tal? a falar cos científicos. Ahora estamos un pouco mareados ahora mismo co tema das máscaras, Bueno. Se cal debemos poñer, se cal non, porque agora tamén os americanos, alguén recomendou doble máscara, que alguén dixo aquí, algún experto dixo aquí, que a doble máscara non valía para nada. Que pasa? Bueno, estáse regulando agora ese tema. O que pasa é que chega igual con un poquinho de atraso, ¿no? Porque xa hai moito tempo que sabemos que o virus que causa a COVID-19 transmítese a través de aerosois, e que, polo tanto, as máscaras que viñamos empregando todo agora non eran todo eficientes que podían ser. Recordades o que falamos moitas veces, que por eses buraquiños pequeninos que quedan, por aí entra e sae máis do 90% do aire. Entón, claro, que salga ou entra máis do 90% do aire que respiramos, as máscaras son eficientes para frear esas gotiñas de saliva que salen e tal, pero o aire, os aerosois estamos respirando igualmente. Entón, esta semana... Ti crees que habría que ir a todos usar FFP2, todos? Ti crees que sería necesario? E en todas as ocasións, sobre todo. Claro, e sempre. Porque igual, non sei, se entramos nunha oficina, un despacho pechado, igual sí, pero se imos comprar nun supermercado a priori aberto... Eu agora cada vez vexo máis xente na rúa con FFP2. Sí, iso é verdade. Porque a xente tamén, claro, según vai escoitando na televisión e vai lendo, pois... Sí. A protección das FFP2 é mellor, desde logo, pero... Pero é que eu, para ir por o exterior, a mí non me parece que faga falta para ir por o exterior unha FFP2. No, a máis a mascarilla, que sexa FFP2 ou que sexa, da igual, porque a cuestión ao final, unhas cousas importantes non é igual, pero que dicir, unhas cousas importantes é como encaixa esa máscara na face. Perdón, profesor, alguén me falou mal outro día da xente que leva aquí como un... que en vez de ir enganchada ás orellas, que leva aquí unha cousa detrás na nuca para enganchala, que eso iba peor. Bueno, sirve para asustar bastante mellor as máscaras. É dicir, non coñezo o que ti estás comentando, non sei se hai algunha base científica que demostre que son peores. Non, entón porque é máis incómodo que ir tirando sempre das orellas. Para que non che poñan as orellas pa diante, eu tamén, estou me acomplejando. O que si vexo que... as orellas pa diante? Teño medo, eso. Eu vexo dicir outro día... Non me digas, es que vergüenza é. Non, pero aparte molesta máis, homes. Cando están... Eu os tiros, de feito, vos non estirades as gomas. Eu algúns que me apretan moito, teños aí con 3 botellas de agua. Pero que hai que facelo ao revés, verdad, profesor? Ten que ir o máis apertada posible. Non, o implante vai por aquí diante, non? Claro. Bueno, e por eso están agora estas novas máscaras que sabedes que a idea xeral destas novas máscaras que hai, como chaman? Elastoméricas. Elastoméricas. Pero que é eso? Pero que é elastomérico? Bueno, estas máscaras, mira, o que levan é unha base que está feita ben de caucho ou dun material que encaixa ben na túa face, polo tanto, adáptase ben a calquer tipo de cara, de acordo, de rostro. Adáptase mellor, entón evita que se formen eses buraquiños polos cales poda escapar o aire. E despois, ti tes esa base que máis ou menos se adapta perfectamente a tua cara, e despois o que levas son os filtros que os podes adquirir aparte, que xa encaixan perfectamente e son universais en cada unha destas máscaras elastoméricas, pois encaixaría o mesmo tipo de filtro. Entón ti adquirirías a base por separado e os filtros serían intercambiables. Parecen de bucear, así... Sí. Son moito máis caras estas. Non teño nin idea dos precios, ten pinta de que sí, pero tamén dadevos de conta que a súa eficiencia seguramente sexa moito mellor de cara a evitar que te contaxes co virus da COVID-19, porque para o tema dos aerosois vas a forzar que todo o aire que respiras pase polo filtro, non? Novidades de máscaras. Tedes que perdonar, pero estou vendo aí ao profesor Juan Gestal, que nos dixo que tiña presa e o pobre está aí esperando. Non sei que presa ten, porque leva autoconfinado 2 ou 3 semanas. Profesor, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Perdón que me dixeron que tiña vostede presa, pan de vai, non irá a salir da casa. Teño que ir ao veterinario. Bueno, de feito, comezase a ver un pouco, parece ser, un pouco resultados aquí en Galicia tamén, non? Falábamos esta mañán precisamente dos casos nos geriátricos, non? Nas residencias de maiores, que parece ser que están diminuindo os casos, e, bueno, eso podría ser que tuvera algo que ver tamén, aínda que estamos ainda a espera de que se confirmen esos datos máis rigurosamente, que podera ter que ver coa vacina, non? E que pensas que vai contestar o profesor? Xa está aí. Temos a Juan Gestal? Ainda non, está chegando. E que pensas que vai contestar a pregunta de se este verán será mellor, igual ou peor que o anterior? Penso que vai dicir el? Vai dicir que vai haber un repunte despois de Semana Santa, que coas novas vacinas, seguramente, que coas novas vacinas iso, pois, van a paliarse un pouco teses males, non vai a ser seguramente unha onda tan alta como tivemos desta vez, despois do Nadal, e seguramente as expectativas para o verán son boas. O importante será que vai pasar despois do verán. Eu preguntáballo porque me das, non sei se é unha sensación miña, pero que agora mesmo, o sea, dentro
dentro de 15 días vamos a estar peor que estábamos nese mesmo día do ano pasado. Por si mesmo... E viñeron unhas restriccións durísimas e mira como foi o verán, que foi... Temos xa a Juan Gestal. Sí, Juan, perdoa que se nos foi a conexión, por lo menos atendémoslle con, ¿no? Sabe do que fala, non como di o xuiz ese, que son médicos con un cursillo. Entón, os científicos que sodes? Pois os científicos somos persoas normais e corrientes que pasan moito tempo no laboratorio. Que intenten axudar. Eso tamén igual é moito culpa dos xornalistas, porque a veces preguntamos de futbolistas que opinan de política, preguntamos de actores que opinan de medidas sanitarias, a xuíces sobre a sanidade sobre política, e a veces tamén temos todos un pouco de culpa. Sorprendemos falando de noticias tamén outra que topei onte, que dis que todo o coronavirus que hai no mundo xuntado, todo, colle nunha lata de 33 centilitros. Todo o bicho malo que hai no mundo, tú viu, é así, é tan cativo o coronavirus ou tan comprimible ou non sei. Bueno, a priori parece pouco. É moi cativo, claro, é moi cativo. Entón, pois sí, a verdade é que, bueno, eu non fixen os cálculos matemáticos, esas estimas que fixeron, pero, bueno, non me parece moi sorprendente. Quer dizer, son tan diminutos, son de tamaños tan pequenos que, bueno, pois prácticamente, eu que sabedes que sei máis de xenética, pois sei que, sabedes que hai un, non sabedes, lo digo eu, hai un sistema de tal maneira que toda a información digital que existe no mundo, todas as películas, as músicas, fotografías, pódense meter nunha molécula de ADN. E toda a información digital que existe no mundo, en moléculas de ADN, comprimidas en moléculas de ADN, cabrían nunha furgoneta. Wow. Entón, imaginaos, toda a información digital que existe, que metela en cintas ou DVDs, o que sea, levaría, ou calquer soporte levaría... Eso dá a idea da información que hai dentro de nós. Non é barbaridade. E do rápido que avanza todo, que antes andábamos con disquetes e collían en plan 4 fotos e un texto, e agora... Hoxe falaremos deso, que tes preparado un experimento. Sí, hoxe temos un experimento preparado. Hoxe imos a volver a falar de Bernoulli e os seus principios, porque nos quedou a medias un experimento do 1 de outubro. Entón, a xente que bote unha ollada... E iso non pode pasar, estaba Galicia aí preocupada. Sí, non sei de que estás falando ahora mismo, profesor. Porque ti non estaba Marcial. Non estaba, vale. Ese día estaba Marcial. Imos a falar de Bernoulli. Comezo, entonces. Pero eu creo que tú solo este experimento non se darás feito. Bueno, a verdade é que vai ser un poquinho caótico se fago solo, Que me botaron a axuda, entonces? Que o Roberto non vamos estar a altura, É que agora xa eu creo que estás pasando de científico a mago. Acordaste os magos antigamente, os magos que levaban sempre un axudante? Sí. Pois trouxemos tamén. Estupendo. Sí, toda unha estrela da televisión, así que aproveita, ben, con todos vostedes, Patricia Pérez, adiante. Hola. Que tal? Vaya modo, non caia. Non, espero que non. Ai, cheguei. Que tal, Roberto? Benvida, Patricia. Gracias. Vamos a deixar aquí, por aquí. Encantado. Igualmente, moi ben. Son moitas escaleiras, pero... Moitísimas. Pero máis fáciles de baixar do que parece. A ver, menos mal. O bonito, Patricia, hai que caer. Non, sí, era bonito. Pero, bueno, yo o dudei, digo, son moitas. Bueno, benvida. Moitísimas gracias. Non te importa, antes de nada, axudarnos aquí con un experimento? Non te importa axudarnos? A ver, importar non me importa, pero que experimento? Bueno, claro, non o sei. Eu non sei, é que eu tampouco sei. Eu tampouco. Rímate un pouco por aquí, para non dar medo, rímate un poquinho máis por aquí. Un poquinho para aquí, vou a botar isto un poquinho para atrás. Eu que teño que facer? Nada. Bueno, imos a facer unhas preguntiñas entón. Vou empezar con unha cousa moi sinxela, que seguramente todo o mundo pode facer na súa casa, porque todo o mundo na súa casa ten un secador. Pois eu agora mesmo tampouco. No, por que? Porque non rompeu. E como secas o pelo? O aire. Como tú, igual. Pero eso di que malísimo que colles humidade aí. Sí, eso é verdade. Pero con un pouquiño de papel se va. Como papel? Papel. Como papel? Papel, así, coges o pelo, haces papel. O sea, Patricia seca con papel, Roberto non ten secador, e o único que ten secador é tu bio, que é o que máis pelota de todo, eu non entendo nada aquí neste país. Pero collerás unha toalla. Con toalla encréspase. Es que ti tes o pelo liso. O que tes é liso. No. Pero... Con papel, con folios. No, papel, unha servilleta, papel. Que dei tolo, nunca escoitara sí, esta pues, cousa. Ti tu bio como secas o pelo? Co secador, entendemos, non? Eu evidentemente non seco o pelo. A ver, non hai moito que secar. Temos un secador e temos unha pelota. Entón, fixadevos, imos a encendelo, de acordo? Vale. Eso por que sucede? Que pasa aquí? Isto non ten moita ciencia, non? É dicir, o aire está empurrando para arriba a pelota
a pelota, a gravidade que fai é que baixe, entón mantense aí. Pero non cae nin para un lado nin para o outro. Por E que? fixadevos, ahora vimos a ver, ademais fixadevos no seguinte, porque podemos facer o mesmo, e se inclinamos, xa botaría un poquinho máis de velocidade, a ver, fixadevos, Está de lado. se inclinamos sí. tampouco Verdad. cae. Está inclinado agora mesmo, non? A ver se a Sí, cámara pode captar. Aí. Pero non cae, de acordo? A acción da gravidade debería facer que a pelota caera, pero non está caendo, non? Entón, que é o que está pasando aquí? Isto é un efecto que se chama efecto de Bernoulli, do que xa falamos o 1 de outubro no... Acordámonos, Robert. Acordádevos, non? Bernoulli é un señor daqui de órdenes que fai... Delantero centro do Sporting. Bernoulli o de que di Gijón. é que, moi resumidiño, di que un incremento na velocidade vai asociado a un decrecimento da presión. Entón, este principio tan sinxelo aumenta a velocidade e diminúe a Ao presión. aumentar a velocidade, baixa a presión. O que vedes co tema da pelota é que este é o aire do secador, aquí está a pelota, cando o secador está inclinado, o que pasa é que o aire que circula por aquí circula moito máis rapidamente que o aire que circula por aquí. Entón, aquí hai unha subida da velocidade do aire, hai polo tanto unha baixada da presión, e a presión atmosférica, que é maior que esta baixada da presión aquí, o que fai é que mantén a pelota. Como nas as dos Claro. avións, entonces. Exactamente. Acórdame Como ahora as dos porque fun por letras. Estou acordando ahora. Totalmente, eu tamén. sí, É a sí. mesma explicación a por que Non, ni por que idea. voan os avións. Os avións, se vos fixades na sección da ala dun avión, do corte dun ala dun avión, ten unha forma diferente por arriba que por abaixo. Claro. Entón, isto comentaba outro día Roberto, non? Entón, a velocidade do aire por riba é maior que a velocidade do aire por baixo. Por tanto, aquí aumenta a velocidade do aire, diminúe a presión, e iso fai que a presión atmosférica empurre o avión cara arriba e fai que o avión poda planear. Patricia, que un avión sin alas non pode volar. Non. Eso, Bueno. así. Vaya, Vaya Gracias, sorpresa. Este principio de Bernoulli, Sí. Pois isto foi Verduli. Se non fora Verduli non había. Madre avión. mía, Bernoulli. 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 Ah, pues decías Bernoulli. Bernoulli. Pues Será decía- cuñado. este será principio de cuñado. Bernoulli, que explica por que voa un avión, que explica por que esta pelota pode levitar no aire, pode nos levar a facer cousas moito máis sorprendentes, cousas que podan parecer casi máxicas. E o que facemos hoxe? Temos aquí un compresor de aire que non vedes, Sí. é un Pero compresor que ten respeitamos. capacidade para 50 Como litros. dentista, ¿no? Perdona de momento que teño que ver, es que este ben calibrado. Sí. Vale. Bon, super selección. Entón, Ah, podemos empezar dos dentistas, Sí. verdad? Sí, sí. facendo o mesmo, non? Fixadevos. Pelota, de acordo? Sí. Isto non ten ciencia, xa explicamos antes. Sí. Vale. Pero podemos comezar a facer voar outro tipo de obxectos pois máis curiosos. Isto, por exemplo, chamase tubo Falcon, que estamos nos laboratorios. Espera. Ai. A veces, se ten moito aire, A Non te ver, poñas que nervioso, nada é tú, tan mío. sinxelo como parece. aí o tedes. De acordo? Vale. Entón, De acordo. unha bombilla, Unha bombilla. temos que baixar Uy, un poquinho a cuidado, presión, estaba moi apártate, alta. Patricia, Esta non pero- rompe, Non porque... rompe, non. no. Non É rompe. galega, unha bombilla galega non rompe. De acordo? Aguanta, De acordo. Pero estás acelerando e desacelerando. Aí estás buscando... Bueno, hai que buscar a presión para que non teña moita... Pero o efecto é exactamente o mesmo. Hai xerarse unha corrente de aire por arriba e por baixo, e a diferencia de presión entre arriba e baixo debido á velocidade do aire fai que a E unha pelota pois, se pregunta, mantenga. ahora valo facer con Patricia isto, vala levitar no aire eso así, consigue- digo, eso- é o eso truco con- final ou como? Temos aquí diferentes obxectos. Podesme levar a Madrid xa directamente. Directamente. Avión aí, co principio Claro. Este requiere un poquinho máis de peso, de aire, porque ten un poquinho máis de peso, pero vedes que tamén A verdad que bonito, ¿eh? Sí. é curioso que se manteña no aire, ¿no? Porque son obxectos que típicamente ti o que pensas, o que tendes a pensar é que o empurre do aire vai a botar o obxecto fora, pero non, debido a este efecto de Bernoulli podese manter. E fixadevos, se isto vos parece Claro, que se non curioso, fora por Verduli, botaría fora. pois seguramente. Claro. Se llevamos un poquinho máis de potencia, podemos mover obxectos máis pesados, de acordo? A ver. Como a banqueta. Como a min, hoxe Tu vío, a banqueta. A ver, A ver. Hasta cando? Dios mío. Cantos kilos podes subir? Cuidado. Ese é impresionante a banqueta, ¿eh? O a neveira. bueno, esto por exemplo, Todo. Vale. este descarafusador, de acordo? Para que, por favor, Ostras. métese un ollo ou algo.
Sí, señor, te digo. ¡Qué bueno! Ya, lle montas aí. Está vendo como estou movendo? Este como lle fai aí. De acordo? Moi ben, E incluso podemos intentar cunha botella. Porque Verduli tuvo que probalo con todas as cousas. Con todo, con todo. Eu penso que o probou rapaces. hasta con froita. A ver, Imos a ver que tal vai isto, é máis complicado, un obxecto que ademais ten unha forma diferente, rara, ten irregularidades. Imos a ver que tal vai. moi ben. Ole, Moi ben, moi ben. Bravo. Sabes que teño unha duda, se funcionaría con un folio. Ah, pois... Gustou vos? Tú crees? Yo Funcionaría sí. con un folio, Eu profesor. en Verduli confío moitísimo. Queres Profesor, intentalo? funcionaría con un folio. Queres Sí. intentalo ti? Veña, No, vaya, Patricia, que intenta. acaba de chegar. No, yo. Sí, sí, no, Patricia, Patricia, claro, claro. Patricia, vamos. É a nosa convidada, que o faga Patricia. Algo moi importante da ciencia é intentar... Empezamos con un obxecto máis liviano, de acordo? Entón, ibas a baixar a... Cunha taza non pode, non? Apreta Canto, ahora, canto máis apreta. pese, peor, Este claro. tubo, a mí posme este tubo eso. Unha pelota de papel. A ver. Que quero ver que está a presión adecuada. Vale. Bueno, pois vamos a empezar con unha cousa sinxela, de acordo? Madre Tes mía, que de apretar. verdad, Roberto. Mantén apretado. A ver. Un poquinho de distancia, tú vío. Una Sube un fantasía. poquillo, sube. De luz y color. Tú vío, que corra máis, que vente máis, tú vío. ¡A tope! ¡Madre de Dios! ¡Más! ¡No! Quieta, man, Patricia. Sí, señor. ¿Por qué se me ha movido? Me echa ¿Empezamos arriba. otra vez? Sí. Me echa arriba. Venga, con este, va. Te mantén quieta, man, quieta. Con No, este. pero yo he movido la mano. Presionas al fondo de todo. Sí. Presionas al fondo de todo. Más suerte. A ver. Ole, sobrao, ¡Ay, esa voltereta! Esa voltereta, güey. Ahí ¿Cómo está, venga? A man. Intentámoslo con esto tamén. Venga, va. Hasta que rompa. ¿Seguro? Sí, esto es de plástico, no lo... Ah, bueno, normal. Voy. Sí. Toma. Mola, ¿eh? Ahora en radio cambia. ¿Y por qué llega a caerse? Non rompeu. Bueno, porque depende del ángulo. Si, Vale. porque tes o ángulo moi inclinado. Se tú Claro. un poquinho máis subido, intenta otra vez Roberto, ahora. díxame, ti non movas a man, yo. Filamentos, Intenta carallón. otra vez, así, con menos ángulo, que arriba, Así, así. Muy ¿Qué bien, pasa? Patricia. Buenas tardes. ¡Ay, madre! ¡Pero bueno! ¡Paradme! ¿Pero qué es esto? Masia do Mira, profesor tú que Tubío. tontería, pero... Ahí No, está. Bernoulli, cuidado. Pero divertido. Está Aí o tes. fenomenal. Oye, Tubío, moi ben, como Pues axudante, moi ben. cada día falo mellor. Ya veis que queredes intentarlo vos? No, en principio no. Roberto. ahora xa está, ahora Xa, quedou xa. ben, xa Bueno, está, non. pues me- no, Rodrigo, pues- ti. Non, pues non non quero. me quezades de É que Bernoulli. Sofía estes vos, Non mellor quere. non o vou facer, entonces. Bernoulli explica moitas cousas. Bernoulli explica por que cando poñemos lume nunha casa, por que o fume sube pola chimenea e marcha. É porque a velocidade do aire no exterior é máis alta que no interior, entón hai un descenso de presión que fai que todo o fume da chimenea vai a cara arriba. Bernoulli explica tamén, só falamos aquí unha vez, cando dos coches nunha autopista se cruzan, por que tambalean? Porque cando se cruzan, ese aumento de velocidade está generando unha disminución de presión que fai que os dos coches se acerquen cando Que pasan. listo era Verduli. Bernoulli tío, traballou era, moitísimo, tío. Bernoulli, Sobre todo con Verduli, un pero camión. está aquí él, está aquí. Pode vir, que pase Bernoulli. Está... Bernoulli fai moito tempo. Cando penso morreu que non está Bernoulli? con Un nós. aplauso para... Grande aplauso para Bernoulli. Por favor. Este programa dedicamos a Bernoulli e aos seus descendentes todos. Hombre. Joan Bernoulli. Qué Pues bonito nada, este era o saber, experimento ¿verdad? para hoxe. Como vedes, teña un certo componente máxico, ¿no? Pero, bueno, en este caso a levitación de Tú objetos que... no te acordas del gran juego de la Oca con Patricia, ¿no? Sí que me acordo. No me No, extraña. ¿Qué va, tú eres? Por favor, No me como non me extraña que acordar? non se acorde. Acórdate, Patricia, acórdome que estaba con Lidia Bosch, estaba tamén co gran Emilio Aragón. Efectivamente. Como non me señor, aí acordar? tes os tres, Tú eras más de Patricia que de Lidia Eu Bosch. era bastante de Patricia. ¡Ah! ¡Yo caí! Só dixen antes, pero... Eu era bastante de Patricia, Gracias. durísima declaración de Tubío, Qué eh? fuerte. Bueno, Eva, porque Patricia seguía a decir había que- pocos canales y no podías cambiar. Pero entre Patricia e Bernoulli, Eu recordo Tubío... a Patricia en Luar. Eu Tamén, tamén. O sea, eu sí. coñezo, sí, claro, sei de Patricia. Fue a que primeira recordo de Luar. Patilume. Sí. Efectivamente, Patilón, Rodrigo. Sí, Patricia, que nos dixo antes, non íbamos a dicir nada, pero trae unha foto para que lle firmes. ¿En serio? Sí, unha foto túa verdad? da Sí, Super sí. Pop. Ah, pues Da sí. Super Pop. Sí, para que mucha, lle- claro. Pero muchas gracias. Aparte, Sí. como dixo él, vámoslo ter en secreto, nadie no seu laboratorio ni No, na súa no, casa no. vai saber. Así que nos portámonos como No, caballeros. perfecto. Esto Queda podes entre saber nós. sin ningún problema. Profesor, moitas gracias. Nada, vos, espero que vos gustara o experimento desta semana e a semana que ven ainda temos algo máis molón todavía. O sea, que non vos perdades
o venres que ven o experimento, de acordo? Vale. Vale. Pues para a semana máis experimento, pero con Patricia seguimos xogando de momento xe no que andei. Graciñas, Tubío. Imos poñer a proba os coñecementos, Patricia, sobre o entroido galego. Non sei como vas. Fenomenal. Sí,